55 millóns de euros, non están a oír mal, 55 millóns. Son os cartos que destinará a Xunta para a formación de 23.000 desempregados. Hai diferentes bolsas, becas ou axudas que van desde a mínima, que sería de transporte de 7 euros ao día, hasta un máximo que podría chegar a percibir un alumno de 61,37 euros ao día de formación. Introducimos unha beca ou bolsa nova que é para axuda ás mulleres víctimas de violencia de xénero, que está dotada con 10 euros de axuda ao día. Esta beca ou esta bolsa, quero decir que é absolutamente compatible con calquera outra beca ou bolsa que poida percibir un alumno. Decir que no ano 2011 a Xunta de Galicia, a Consellería de Traballo e Benestar, investeu nas bolsas ou axudas máis de 11,5 millóns de euros. E hai que destacar que se deron a través destos 11,5 millóns de euros un total de 20.200 axudas. E dentro desas axudas eu quería destacar que preto de 3.500 alumnos recibiron de media ao mes 300 euros por asistir aos diferentes cursos ou accións formativas. Polo tanto, o que queríamos constatar desde aquí é que queremos unha formación certificable, unha formación que lle vaya ao desempregado para mellorar a súa empregabilidade, para mellorar a súa capacidade de inserción no mercado laboral, e que ao mesmo tempo a Xunta de Galicia, a Consellería de Traballo e Benestar, poida axudar económicamente a situación destas persoas con estas bolsas, para que, repito, o asistir a un curso nunca sea un gravame económico, sino que sea unha oportunidade e que, ademais, se refrende coa correspondente bolsa ou axuda.